Non se preocupe. Neste concello non vai a faltar alimentos a ninguén que o precise. A ninguén. Mira, Francisco Jesús, tens que pisar máis rúa, deixar de pisar despachos, acostumarte a escoitar un poquinho máis e deixar de decir demagoxias por esa boca. E o que acabas de decir é totalmente indigno. Primeiro, é falso o que acabas de decir, totalmente falso. En este pobo, a día de hoxe, hai persoas que hoxe non poden prender a calefacción. A día de hoxe, hai persoas no noso pobo que hoxe non teñen unha alimentación saudable, non teñen produto fresco na súa nevera. A día de hoxe, no noso pobo, hai traballadores e traballadoras pobres que se levantan todos os días para ir a traballar e non chegan a fin de mes, están por debaixo dos umbrales da pobreza. A día de hoxe, na nosa vila, mañá, cando sergan pola mañá, hai cativos e cativas que van a ir á escola sin almorzar. Esa é a realidade do noso concello. Eu non vou a responsabilizar a ese concelleiro, pero o que acabas de decir é unha auténtica falsedade. En Pontareas hai un 25% de persoas en exclusión social. Anota o dato, un 25%. É o dato máis elevado dos povos de todo o país de máis de 20.000 habitantes. E, ademais, hai entre un 8 e un 10% de persoas en pobreza material severa. Sabes o que significa eso? Búscao. O que significa é que no noso pobo hai persoas que están pasando moi mal. E vostede ven aquí a facer demagoxia porque hoxe pola mañán subides 10.000 euros e non sei que partida, cando nos orzamentos que aprobamos fai unhas semanas reducistes a partida de emerxencia social dos 110.000 euros que había o ano pasado aos 100.000 deste ano. E non só eso, que o anterior goberno xa o reducira do 200.000 que había no ano 2021 a 100.000, é dicir, a mitade que vai haber no ano 2024. Ou descoñece o funcionamento dos servicios sociais, ou descoñece a realidade dos seus veciños e veciñas, ou é vostede un mentiroso compulsivo.